O Concello de Meis recupera este 2023 a Feira Anual do Cabalo tal e como se facía antes da pandemia, pero engadindo numerosas novidades. A feira celebrarase o 15 de agosto cunha programación de actividades que terá lugar ao longo de todo o día. Tras a apertura das 8:30, ás 10 terá lugar a primeira edición do Paseo Cabalar ao Rochelo, unha homenaxe a Manolo Pérez. Neste caso é a primeira edición do Paseo de homenaxe ao Rochelo, e que, bueno, pues que agardamos que esta sexa a primeira de moitas edicións. Tamén lle damos as gracias á súa familia que aceptou que desde o Concello se levase a cabo esa actividade e que tamén agardo que moitas persoas se inscriban porque vai a ser algo bonito. Este ano teño que recoñecer que tamén as persoas do mundo do cabalo foron as que diseñaron esa ruta e bueno, pues cada ano irá variando. A idea é que chegue a todos os lugares do Concello, non? A partir das 10:30 terá lugar o concurso morfolóxico que rematará cunha comida popular. Pola tarde haberá numerosas probas. Vai haber un concurso morfolóxico, vai haber probas de trote, vai haber carreiras de burros, vai haber probas de enganche, vai haber unha xincana. É dicir, unha xornada para que durante todo o día, pues, que finalice alrededor máis ou menos das 7 da tarde, contábamos, non? Con unha comida popular tamén, que vai haber un bar a disposición de todas as persoas que quieran trasladarse. Precisamente, o concurso morfolóxico regresa tras 10 anos sen celebrarse. Haberá 12 probas diferentes nas que competirán os cabalos, eguas, poldros e poldras, segundo a súa categoría. Pois durante a mañán, ao largo de toda a mañán, vanse facer as probas morfolóxicas de cabalos de pura raza española, árabes e cruzados. E entre as actividades da tarde destaca a novidade da carreira de ponis e burros pros nenos e nenas. Vamos facer unha carreira de burros, participarán por separado masculinos e femeninos, homens e mulleres, todos estes concursos todos con premios. E despois vamos facer unha carreira de ponis e de burros para os nenos, para non mezclalos cos maiores, para que tamén poidan ter o seu momento. Cabe destacar que as inscripcións nos diferentes eventos realizaránse o propio día. Ademais, o Paseo Cabalar percorrerá zonas da vila como o centro de Mosteiro, espazo no que tamén se estará celebrando o novo mercado, co que se agarda unha gran afluencia de persoas o día 15 no Concello de Meis.